Pois aquí estamos, no Liceo, con Anxos do Souto, porque o próximo martes estaremos aquí presentando esta súa obra, Ao borde do borde, e acompañaremos querida Anxos, Abelino, o editor, Armando representando o Liceo, Vitoria Berjano, porque é unha gran amiga túa, mestra queridísima, eu que facería a presentación do acto e ti que eres a gran protagonista do día. Por que hai un espantallo na portada? É a primeira pregunta que se me ocorre, Anxos. Hai un espantallo porque moitas das cousas que lle suceden ao espantallo están fora do espantallo. E o espantallo é un símbolo que quere, como o seu nome indica, espantar. Pero que se quere espantar? Eso é todo o contido deste libro de poemas. De poemas. Bueno, o título é moi significativo, Ao borde do borde, nun momento, nun proceso de falta de saúde, verdade? No que ti te atopas, bueno, pois eso, ao borde do borde. Non hai que explicalo mellor que o fixeches ti. E, polo tanto, espantallo decirme que tamén é un pouco ese que te sintes ti nas mans da ciencia, cando parece que xa non queda nada de nós, verdade, Anxos? Verdade. Teño unha traxectoria de 30 e pico de anos loitando co mesmo proceso e, claro, non hai posibilidades por moito alento que me den. Xa. De todas as maneiras, atopámonos para ir entrando un poquinho en vereda con poemas significativos. O andado, no que tratas o maltrato, verdade? Verdade. A negrura, onde volve outra vez esa situación delicada. No, a negrura non é exactamente por eso, é unha situación delicada, pero é por un acontecemento que nos ten totalmente abrallados, que é a guerra. Correcto. En o amor volvemos redimirnos a través dese milagre sempre maravilloso que é o amor, que temes a súa ausencia, como a tememos todos, Anxos. É que sin amor o ser humano non é nada. Correcto. E o cadro, que pasa no cadro? O cadro representa unha parte do meu ser, é dicir, a min pintar para min é moi ledo. Entón, quixen facer un pequeno homenaxe a outra parte de min que se sinte pois moi arroupada cos pincéis. Moi ben, maravillosa. Hai que decir que o cadro da portada é tamén dela, xa ven que aí ao borde do borde está ben feito. Ademais, o espantallo senta, o sea, xa como dicindo, facede comigo que queirades, non? Non teño nin forzas nin para estar de pé. É curiosísimo isto, É que se moi senta bonita esa imaxe. para non seguir pa diante. Correcto. Madre mía. É que é potente a imaxe, é moi potente esta portada. Bueno, que outros temas se nos quedan aí no tinteiro do que non falamos? Que trataches aquí no libro? O libro é unha tesela e nela están moitas lembranzas, moitos desexos, moita forma de dar solucións a temas que todos nos plantexamos. É un mundo totalmente intimista. Eu solo me expreso e trato de temas que se refiren a sentimentos. Todo o demais pareceme secundario. Falábamos antes, off the record, desa maneira túa de escribir. Eu decíalle a Anxos que vexo na súa maneira de escribir un pouco o que fai os pincéis, non? Que nos mandas unha mensaxe e como se ti te marchases, como dicindo, veña, analizade a vos. Volve outra pincelada e volves nos deixar aí como un pouco a nós. Ala, veña, procesade, estade desamparados, estade acompañados, estade como que irades. Eu sigo vos aquí, pero aí vos largo, non? Con esa liberdade que ti queres que teña o lector. Digo ben? Sí, para min é fundamental que o lector, no momento en que está lendo, está reescribindo o que eu falo ou o que eu digo. Entón, en ese mesmo momento, el é soberano do que ten nas mans. E quero que esa soberanía sea absoluta.
Bueno, que bonitas palabras, que bonito, a soberanía no lector. Unha frase ben fermosa. Bueno, pois nada máis, amigos, xa sabemos que lle puxemos a guinda aí nos labios, o mel na boca, porque aquí queremos veros a todos. Sí, estamos no Liceo, verdade, Anxos? Imos tomarnos algo neste fermosísimo sitio entrañable, neste pazo do Soca. Sempre aberto para todo sempre aberto para todo o mundo, que podemos tomar aquí neste patio de columnas tan fermosísimo. Imos tomarnos xuntas algo. E aquí os convocamos para que veñan, recórdallo, o martes. Para que veñan o martes día 28 ás 8 da tarde e celebrarase a presentación no Salón Nobre deste liceo. Moitas grazas se vides e se non vides, tamén moitas grazas por atender esta pequena mensaxe. Ben, sempre vostedes son os soberanos. Un bico, amigos. Igualmente.